están, porque os desertos no planeta Terra non están así botados de calquera momento. Hai unha organización. É posible predecir onde están os desertos, si se coñece cal é a razón polas que se forman. É por que me falo aquí un momento agora a contar. Este é o deserto de Namib, que esta franxa máis clara é esta fronteira esfranqueada entre o Atlántico e o Kalahari que está aquí, o deserto de Namib. E aquí, se vos fixades, está a mesma latitude que outro deserto importante que o de Atacama, é a mesma latitude que os desertos de Australia, e se cambiamos de hemisferio para arriba, temos aquí a Sáhara, e temos aquí os desertos suroeste estadounidense, a península arábiga e as estepas asiáticas. E todo isto explícase porque a unidade de concentración é aquí. Aos dous lados da liña do Ecuador é onde están todas as selvas tropicais do planeta. Todas as selvas tropicais están aquí. A razón é que hai moita temperatura alta, hai moita evaporación, o ar ascende cargado de auga, ascende seguindo estas correntes. Estas son as correntes que teñen este sentido que está indicado aquí. Son células de Hadley, chamanse, que seguro que algún de vos coñece. Que pasa? Entón, pues nada, a auga sube, condensase, condensase a auga, cae, outra vez para baixo, chove aquí, chove precisamente nestas zonas onde está producindo esa evaporación. Pero a corrente de aire sigue creando aquí para o norte, aquí para o sur, e cando o ar chega a estas zonas, chega seco de todo. De maneira que ten o efecto de desertificar a zona a que chega. E por iso, hai dúas franxas, despois das zonas máis húmedas, precisamente hai dúas franxas que son as zonas máis secas do planeta. É como un contraste radical que se forma no noso planeta. E pasa algo tamén bastante curioso, si non, así a simple vista pode parecer moi curioso, e é que as 4 zonas máis áridas, ou 4 das zonas máis áridas do planeta, están as 4 ao lado do mar. Esta e esta. E aquí a razón é que precisamente o feito de estar ao lado do mar incrementa a desertificación, porque son augas as que chegan correntes moi frías. Correntes moi frías que diminúen a evaporación do ar. Así que, bueno, xa comprendemos a razón de por que aquí hai este deserto. Que era o que quería facer, este inciso que quería facer. Logo seguimos por aí con o noso 4x4, que por moito 4x4 que lle metas, se te chegas a estas arenas moi finas, as arenas en algunhas zonas do Namib son hermosamente finas, é como agua cando acolles nas mans, porque levan 20 millóns de anos por aí golpeándose, non sabe como podes facer eso de fino. E aquí nos quedamos atascados. Aquí, si estivemos tratando de moverlo, pero casi se pode apreciar aquí como son de finas as areas. Aquí para salir tiveron que vir a axudarnos. Afortunadamente había uns coches grandes do parque onde estábamos que pasaban por aí cada pouco tempo e veo un movimento de xente aí a puxar por aí. E isto é tirando para arriba. Aquí os conto un detalle moi interesante que hai no noroeste de Namibia. Estos elefantes son elefantes do deserto. Están especialmente adaptados á vida do deserto. Son únicos. Viven aí solamente nesa zona. Comen isto que é mopane. Mopane, que casi todos os secos están super verde. Pero a razón desta imaxe é realmente outra. Quería contaros unha cousa moi bonita, e é que hai no noroeste de Namibia, en África, un anaco de América. Literalmente. Está aí chantado. Un anaco de América. Este é África, este é América do Sur, e este é o trociño de América que quedou aí perdido en África. E a razón é que isto, que está aquí nesta cor, que cor é esta? Fuxe. Fresácea. Esta cor, isto son restos dunha erupción volcánica, da erupción volcánica máis grande que tivo lugar no planeta Terra hai 130 millóns de anos. O que aconteceu aí é que o planeta Terra botou por fora un montón, fixo varias capas de lava que se convertiron en basalto. Unha tarta de basalto que aquí ocupa parte de Brasil, Paraguai, Uruguai e Argentina. E esta tarta xigante de basalto ten un anaco aquí. E a explicación xa sabes cal é, non? Ou xa podedes deducir cal é. Cal é? Sí, pois non está. Bueno, xa va a apuntar por
cando comezou esta separación, porque as masas continentais levan todo o tempo así, de un lado para outro, non? Cando comezou esta separación é precisamente cando se formou esta erupción. E aquí temos esta aquí. E depois vamos aquí, nós andábamos, aquí fixemos moitos kilómetros para baixo e para arriba, e chegamos a esta zona que é máis verde, porque aí o que queríamos ver era a fauna salvaxe africana, que se pode ver. Hai grandes reservas, algunhas tan grandes como Galicia, nas que podes entrar co teu vehículo, están por aí, están os bichos, as plantas, pero sobre todo os animais, andan tranquilamente por aí. Aí nos dimos conta dun concepto, eu nunca me parara a pensar neso, pero en algunhas zonas de África o concepto vou dar unha volta non existe. Porque non podes tranquilamente dar unha volta porque te comes. Pero literalmente era algo super rechimante, ¿no? Entonces, llegamos al norte de Namibia, que es donde está fija esta foto, nos lo metimos aquí. Estos son reservas naturales en las que puedes entrar con tu propio coche. Hai varias normas, pero unha delas, a máis importante, é que baixo ningún concepto podes baixarte do coche. De ninguna maneira. E a razón, te daste conta moi rápido de cal é a razón cando ves un león tranquilamente tomando sombra. Así, ao lado do outro camino. Aquí coincidimos un outro coche que serviu moi ben para facer así, para contar unha cousa que pensaba aquí. E é unha cousa, aquí os que veñen a cabeza moitas cousas. Antes de nada, se estamos no coche, nun sitio onde non podemos baixarnos de coche todo o día, aí hai un problema. Un problema fisiolóxico. Como faz para botar unha mesada? Por exemplo, non? Por eso, e aquí pasaba algo moi curioso, e é que precisamente nesta reserva que está no norte de Namibia, tiñan xaulas para que nos metéramos co coche. Unhas zonas, así, non moi grandes, que podías meterte co coche, se pechaban, e ti podías estirar as pernas. E era un mundo ao revés moi interesante, no que os seres humanos estábamos enxaulados mirando as animais. Despois, aquí hai algo paradoxal que é tamén moi chamante, e é que os animais aos que máis te podes achegar son os máis perigosos. Porque os máis perigosos son os que pasan de ti ampliamente. Que non se te ocurra chegarte demasiado porque te zampan. Sí. Os herbívoros, a maioría dos herbívoros, as gacelas, un montón de animais que tú estás realmente espetado, de animais que parece que non escapan rápidamente se te chegas un pouco. Pero os grandes carnívoros, os leóns, os guepardos, os leopardos, os búfalos, elefantes e elefantes sí que podían escapar, pero os grandes gatos estes nin de broma, se quedaban así a veces nin te miraban, estaban ao seu, estaban comiendo a veces un niño ou algo lle quedaba. E os coches pues non lle fan nada, poden incluso ir sin cristais. Na cidade do norte de Namibia, que é onde está fija esta foto, nos lo metimos aquí. Estos son reservas naturales nas que podes entrar con teu propio coche. Hai varias normas, pero unha delas, a máis importante, é que baixo ningún concepto podes baixarte do coche. De ninguna maneira. E a razón, te daste conta moi rápido de cal é a razón cando ves un león tranquilamente tomando sombra. Así, ao lado do outro camino. Aquí coincidimos un outro coche que serviu moi ben para facer así, para contar unha cousa que pensaba aquí. E é unha cousa, aquí os que veñen a cabeza moitas cousas. Antes de nada, se estamos no coche, nun sitio onde non podemos baixarnos de coche todo o día, aí hai un problema. Un problema fisiolóxico. Como faz para botar unha mesada? Por exemplo, non? Por eso, e aquí pasaba algo moi curioso, e é que precisamente nesta reserva que está no norte de Namibia, tiñan xaulas para que nos metéramos co coche. Unhas zonas, así, non moi grandes, que podías meterte co coche, se pechaban, e ti podías estirar as pernas. E era un mundo ao revés moi interesante, no que os seres humanos estábamos enxaulados mirando as animais. Despois, aquí hai algo paradoxal que é tamén moi chamante, e é que os animais aos que máis te podes achegar son os máis perigosos. Porque os máis perigosos son os que pasan de ti ampliamente. Que non se te ocurra chegarte demasiado porque te zampan. Sí. Os herbívoros, a maioría dos herbívoros, as gacelas, un montón de animais que tú estás realmente espetado, de animais que parece que non escapan rápidamente se te chegas un pouco. Pero os grandes carnívoros, os leóns, os guepardos, os leopardos, os
búfalos, elefantes. Búfalos y elefantes sí que podían escapar, pero los grandes gatos estes, ni de broma. Se quedaban así a veces ni que miraban. Estaban ao seu, estaban comendo a veces un niño, o algo lle quedaban. E os coches pues non lle fan nada. Poden incluso ir sin cristais, que fan caso dos coches. E logo podíamos ver, claro, aquí vimos muitísimas cousas, non? Que non podo contar, vos poño así só dos detalles. E un deles é que a mellor maneira que descubrimos que había para ver fauna na sabana africana era ir ás pozas. As pozas é onde todos os animais tarde ou cedo van a beber, teñen que ir a beber. Entón nos levábamos un mapa coas pozas sinaladas. E te ibas para unha poza, te ponías... Aquí había unha palizada que nos protegía os animais. Te ponías ali 4 horas tranquilamente a ver a posta de sol e por aquí desfilaba todo. Pasaba todo tipo de animais. Esta foto fixen porque coincidiu que cando chegou un dos máis interesantes, que este rinoceronte negro, pois estaba xusto solo por aí comendo. E logo fomos a Botswana, que é outro destes países en donde pode visitarse zonas moi extensas en donde hai muita fauna. Aquí o problema é que é moito máis caro porque en Botswana non hai a maneira de chegar que con o teu coche. Non existe esa posibilidade, non é posible. Ni físicamente, ni da que queras podes facer, non te deixes. E acá son avionetas. Hai que contratar unha avioneta que te leve por aí, botando polo aire ata onde hai pistas de aterraxe distribuídas en distintas zonas que están ao lado de sitios onde te quedas a dormir. Que son uns hotéis moi raros porque son tendas de tela ou mosquiteiras simplemente, que tampouco son perturbadas polos animais. Ti podes escutar pola noite un elefante a 1 metro ou leóns así patrullados que se escoitan, pero as tendas estas afortunadamente, non lle fan nada. Outro detalle que tampouco coñeces ata que non te pasa aí é que estas avionetas que aterraban no norte de Botswana, estas avionetas nunca aterran a primeira, antes de dar unha volta de reconhecemento pola pista, porque é moi común que nas pistas estén os animais por ali. E de feito, a non nos pasou aí, aquí xa estábamos aterrando despois da volta que se plantou unha xirafa de mirados, pero no medio da pista, non se nos coberaba así. E aquí non podíamos aterrar, teníamos que dar alguna volta ata que se apartou de aí. E esta é outra pista dando precisamente esa volta de reconhecemento como a xirafa de aquí dos antípodes. Estaban comendo tranquilamente. E en Botswana a maneira de moverse eran os vehículos que sí que había. Aquí non podías coger o vehículo, pero nos sitios tiñan os coches nos que te levaban con 2 guías, a veces tiñan que ir armados ou outras veces non, te levaban por aí por medio da sabana. Aquí non hai carreteira realmente, hai os camiños que fan os animais que vos enseño agora. Pasaba o mismo, non? O que vos decía, teño menos fotos de herbívoros así moi de preto porque escapan, pero destes podías chegar a segundo. Se quedaban sin decir nada. Esta é unha leoparda que estaba moi cerca de onde estaban estes dous, e aquí pasaba algo que isto xa o tedes visto moitas veces. Estes animais compiten por os mismos recursos e levanse bastante mal cando se solapan os seus territorios. Entón, os leopardos que están nas árboles, comen, suben as presas ás árboles e las tampan tranquilamente nas árboles. Así non colisionan tan directamente cos rebaños. E esta é esta aquí. E esta imaxe a poño porque normalmente non me tocaba con ninguén máis, pero aquí, como esta desta leoparda, coincidimos con outro coche, fixe unha imaxe para que vexades a relación que podes andar tranquilamente con vehículos e cristais que estes non te fan ningún caso. E logo camino. Desde base ven moi ben. Esta é unha zona que non ten un poboamento estable, desde prácticamente nunca porque é moi húmeda, entón non ten un poboamento estable de seres humanos, pero ainda que non hai seres humanos vivindo por aquí, está todo cheo de caminos que fan os animais. Os animais son grandes constructores de caminos, tanto nas zonas secas como nas zonas húmidas. Isto é o carreiro que utiliza o hipopótamo para moverse, bueno, que utiliza e que fai o hipopótamo. Estos son os carreiros de entrada e de saída a estos chacos que fan os hipopótamos e os elefantes, por exemplo. E en África, bueno, pues en África tiramos bastante tempo, pero vou
a cambiar de continente. Antes os comento un detalle xeográfico que é o punto máis ao sur de África. Cal é o cabo máis ao sur de África? O de Boa Esperanza é realmente o que é coñecido e é o que se considera así tamén outros máis ao sur de África, pero non é o punto máis ao sur de África. O cabo que está máis ao sur de África é o cabo Agullas. O nome o puxeron tamén os portugueses, igual que o de Boa Esperanza, pero este, que como non é tan alto, tan espectacular como o de Boa Esperanza, é menos coñecido, é o punto máis ao sur do continente. Simplemente poño a imaxe para que coñezades, o cabo Agullas. E coincidiu que xusto estábamos ali, fomos a visitarlo, e había dos tipos pescando no tubo da carrera. Había un máis tempo, pero aí estábamos aquí. E despois saltamos de continente, comezamos a percorrer América do Sur. De novo, aquí na Patagonia non hai moita xente vivindo, ten unha densidade de poboación baixísima, non ten contaminación luminosa, entón os ceos eran extraordinarios. Esta foto é regular, pero aquí tedes que isto é Alfa Centauri, o sistema estelar máis próximo a nós, Delta Centauri. Esta é a Cruz do Sur, que se utiliza, ou se utilizou desde sempre por los navegantes para indicar máis ou menos onde é o Sur. E por aí, bueno, é a verdade. E aquí estaba o Sol interponiéndose. Aproveitei, quería facer unha foto na que se mesturase o Sol coas estrelas. E máis ou menos salí. Isto foi un dado unha roda de prensa moi interesante contar a súa reclamación. Isto é na Península Valdés. Aí realmente non había xente. Fixen a foto porque me fixo gracia que a maior concentración de xente que vimos coincidiu casi simpáticamente que estaba escogido un novo. Entón foi un grupo de turistas que chegou, fixeron a foto e marcharon. Así, se fixeron todos aí desmolinados, e se fixo bastante gracia. Península Valdés realmente non hai casi ninguén. E precisamente por eso é interesante. É unha península que non ten, agora é un parque natural. Aí van moitos animais a reproducirse e a cuidar as crías, porque están tranquilos, é casi unha illa. E entón aquí había pingüinos magallanes, había leóns mariños, elefantes mariños, orcas, baleas. É un sitio moi interesante para ver outros mamíferos mariños, principalmente. E sobre todo, eu estaba moi